Grupo autor da proposición non de lei, ten a palabra o señor Sánchez García. Ben, non me quedou claro se o Partido Popular vai baltar a favor ou vai baltar en contra desta iniciativa. Non me quedou moi claro. Sí, sí, señor. Sí, señor, non me quedou moi claro. Mire, acaba de decir unha cuestión que define perfectamente o que entende do funcionamento das institucións. Di precisamente que quen debe de estar a administración, que é a que xestiona, claro. E que hai unha cousa que é o legislativo e hai outra cousa que é o executivo, non? E hai que diferenciar. Vostedes xa sei que non diferencian. Mire, mal se van a solucionar os problemas se non se recoñece. Sabe canto emprego se destruiu na agricultura deste país en 10 anos? 44.000 empregos en 10 anos, nos últimos datos do Instituto Nacional de Estadística. 44.000 empregos, un auténtico escándalo. Pero é máis, é que xa lle dixen a idade dos titulares das explotacións agrarias. Vostedes están dicindo que non pasa nada porque neste país o 5% dos titulares de explotacións agrarias non chega a 40 anos e haxa un 60% que ten 60 ou máis anos. Que situación vai ter este país dentro de 5 anos se non se toman medidas? E vostedes siguen negando, porque vostedes pretenden eso, pretenden e pretenderon a desertización do rural, porque senón non se entende porque é tan obvio que os datos do noso rural son de abandono, de envellecemento, que se vostedes non actúan é evidentemente porque non teñen vontade de facelo e porque lles interesa. E porque lles interesa tamén seguir mantendo as relacións de dependencia, como por exemplo utiliza o señor Baltar para obter determinados favores. Quería decirle, non é baleira de contido, é que nos o que sí que defendemos é que se encha de contido este Parlamento. E que veñamos a falar, evidentemente, despois de 30 anos dunhas políticas determinadas que valeiran o rural, de si se pode cambiar o rumbo deste país e o rural poida ter futuro. Porque neste país, dende que goberna o señor Feijóo, somos 48.000 habitantes menos. A xente emigra por falta de oportunidades. E no rural, e no agro, e no monte, hai oportunidades. E o que viña a dar aquí son datos. Vostede fala do modelo forestal. Mire, dé algún dato que demostre, que apoye os argumentos que vostede di. Neste país, en Galicia, se producen o 50% das cortas do Estado español e significan o 13% da facturación. Eso significa un modelo baseado en especies de pouco valor. E vostedes negan e non queren entrar a dar argumentos porque non os teñen. A única saída, polo visto, xa que con vostedes non se pode razoar, é desaloxalos de aí que entre un goberno que queira cambiar as cousas. Nada máis. Tal como foi... Silencio, por favor.